A empresa Cespa Ferrovial, con motivo do Día do Medio Ambiente, convocou un concurso nacional de fotografía denominado Tu foto por un mejor planeta. Ao certame se presentaron 60 participantes e o gañador foi o vilagarcián Manuel Vidal. A foto vencedora mostra un neno recollendo unha roda tirada na enseada de Cambados. Foi cando me dixo que iban a coller unha roda, e dixen, bueno, eu marcho que é tarde, xa non se acaba a foto. E dixen, bueno, pero van estes a buscar agora ali, que hai unhas partes de rodas, ese tiño interés en que as van a sacar da illa. É un capacho, que ese capacho. Estaba enterrado, unha pasada. Non vías máis que a parte de arriba, porque claro, xa digo, é fango. Se ves os rapaces pasar este e tal, pero o outro estaba no medio do fango e xa non se atrevía a moverse dai. Axudame aquí a ver como fago e tal. E depois sacou a roda. Dende Cespa Ferrovial, con este concurso, queren mostrar a súa aposta polo medio ambiente. Y que para nosotros es una apuesta muy clara por el medio ambiente y nos queremos, somos parte de la comunidad donde operamos y queremos con este tipo de iniciativas potenciar ese cuidado del planeta. Facer accións encamiñadas para poder concienciar, ¿no? Día Mundial do Medio Ambiente, son varias actividades que fixemos a nivel nacional, Día das Árbores, sempre hai algún motivo para concienciar aos chavales e a xente, ¿no? O premio é un patinete eléctrico e foi entregado no Concello de Vilagarcía. O edil de Obras e Servizos destaca a mensaxe que mostra a foto. Eu creo que o mensaxe é moi significativo, que os rapaces novos se impliquen no cuidado do medio ambiente, que tamén generemos conciencia de que animaladas facemos, como estamos tratando o noso entorno. Bueno, nada, felicidades Manuel, a disfrutar. Lino Mouriño tamén quixo destacar a importancia destas iniciativas para concienciar a toda a poboación. Isto é un traballo colaborativo que temos que implicarnos todas as administracións, as empresas, a cidadanía en xeral. E, bueno, isto, pues, pouco a pouco, entre todos, que poñamos ese granciño de area, bueno, para mellorar o entorno. Entonces, agradecer tamén a Ferrovial por este tipo de iniciativas.